Acabamos o telexornal e damos paso ás festas porque a semana pasada fóramos gravar a Orquestra Panorama que fixera unha versión do Waka Waka de Tráfico. E como se envenenaron os da Orquestra Olympus que dixeron, e logo nós que? Dixemos, a ver se lle van volver a plantar lume ao tráiler da Panorama. E non jaran pa trailers. Bien, pois fomos a ver a Olympus que tamén fai o Waka Waka de Tráfico. Bueno, amigos de Land Rover, hoxe estamos aquí en Queixas coa Orquestra Olympus que vai facer o Waka Waka de Tráfico. Hola, que tal, Peque? ¡Hombre! Como estás, Peque? Todo ben, compañero? Aquí, con fan. Vos estades no vosso descanso e estades cos fans aquí. Quedamos afónicos de tanto falar aquí. Mira, está tocando outra orquesta e nós aquí falando. Un tío como a ti que fai 250 actuacións nun ano non pode quedar afónico. Non pode quedar afónico. Si te pasa, si che collo frío, si vas a unha tienda de campaña unha chica... Ah, sí? Facedes iso das orquestas? Debaixo do palco. Barbra Streisand. Me muero. É coincidencia encontrarte aquí que viñeche ao programa o xoves pasado, non? Si, a coincidencia, e ora son o famoso do ovo frito. Gustoume ese detalle de darlle a volta, Gustoume ese detalle. Eres famoso ahora xa, non? Sí. Bueno, chamarone da Telecinco, Sálvame de Luz. Barbra Streisand. Eu estou cobrando moi pouco. Levo dicindo todo o ano. A cabeza non para! Tardastes moito a montalo? A letra costovos moito, non? No, intentar imitalos era difícil. É moi difícil. Era difícil. Porque eles teñen unhas voces moi privilegiadas. Eles teñen un nivel académico de... Por favor. Sí. ¡Además, pachangueros, a último grito! ¡Ah!